A Consellería de Educación distingue 9 centros da Coruña cos premios Proseta, 2 deles na Barbanza. A Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria acaba de publicar a resolución provisional pola que se resolve a segunda edición dos premios Proseta de Innovación Educativa, unha convocatoria que ten como obxectivo consolidar e visibilizar a metodoloxía de traballo por proxectos que poñen en marcha os centros participantes neste plan, e na que veñen de ser distinguidos 9 centros educativos da Coruña. Na modalidade B, un dos terceiros premios foi para o IES A Cachada de Boiro, a través do programa Mirando polo Camiño. Nesta categoría obtiveron acceso 3 centros, un dos cales foi o CIP Coroso de Ribeira. Os premios Proseta van destinados a centros educativos públicos admitidos no plan Proseta do curso. Este plan chegou a 428 centros sostidos con fondos públicos e preto de 91.000 alumnos e alumnas. Trátase de propiciar dinámicas que favorecen a innovación nos propios centros a través de 41 programas externos que aglutinan a maioría de entidades do Goberno galego e unha entidade do Goberno do Estado, con programas dirixidos ao ámbito educativo que buscan potenciar a motivación e o traballo activo e cooperativo do alumnado e do profesorado implicado nos proxectos.